sobre todo nos cemiterios parroquiais, como este de Graíces na Peroxa. Aquí nichos, sepulturas e mesmo panteóns prepáranse para ese día de defuntos, e son moitas as empresas que se encargan da limpeza deste tipo de tumbas, moitas delas centenarias que requiren da tutela de patrimonio. Por iso este tipo de traballos non só levan dedicación, senón que tamén teñen que realizarse por persoal especializado. Son días de moito traballo nos cemiterios de toda Galicia, o tempo apremia e queda apenas unha semana para celebrar o Día de Defuntos. Como estaba aquí cerca, xa teño bastante limpia. Pero despois do Día de Todos os Santos vou ao cementerio. E antes limpio un pouco tamén, claro. Pepe é desas persoas que se encargan elas mesmas dos traballos, pero moitas familias, sobre todo as que viven fora, encomendan esa limpeza e preparación das sepulturas a empresas especializadas. Cementerios está nun entorno protegido por patrimonio, cada pedra ten un produto específico que hai que limpar, non se pode utilizar auga a presión, non se pode utilizar cepillos agresivos, e cada sepultura ten o seu proceso. As sepulturas que son de pedra antigua temos que darlle con un produto específico para perpiaño antiguo, temoslle que dar con cepillos a mau todo, rascar a pouquiños, tárdase unhas 2 horas en limpar cada sepultura. Non é unha tarefa fácil, nichos en altura, sepulturas baixo terra e mesmo panteóns, algúns centenarios que requiren todos os cuidados e autorización de patrimonio. Aplicamos el producto con una brocha para que penetre mejor, lo dejamos que actúe el tiempo indicado por el fabricante, aclaramos, frotamos donde haga más falta y si ya está bajo los estándares de Terra Sacra, ya después, cuando ya ha secado la piedra, aplicamos un producto hidrófugo para que no vuelvan a salir en los próximos años ni musgos, ni hongos, ni líquenes, ni nada del estilo. Nestes días previos a ese 1º de novembro, o seu traballo multiplícase. Nun día poden visitar uns 10 cemiterios e limpar unhas 10 sepulturas. Pois a chámanos particulares, porque as sepulturas aquí cada unha pertenece, son titulares propios. Estas son de familia, non son concesións, e cada sepultura pertenece a unha familia. Chámanos os familiares, chámanos moita xente de aquí e logo chámanos xente tamén de fora. En cemiterios parroquiais como este de Graíces na Peroxa, onde tan só viven unha dúcia de veciños, son ben agradecidos estes traballos que loitan de algún xeito contra o esquecemento e co que queren manter viva unha tradición ancestral de Galicia.